si eran manifestacións auspiciadas pois por organismos tan dispares como sindicatos, organizacións estudantís, todos os partidos políticos, exceptuando o Partido Popular, obviamente, asociacións culturais, de normalización da lingua, etc. Bueno, é dicir que a min espero que nos deas outra resposta, que non que esa campaña, esas movilizacións non representan a maioría silenciosa, non como se dixo na radio, porque penso que esas expresións é intentar escurrir o bulto. Logo dicías o dos equipos de dinamización lingüística. Eu quería te preguntar concretamente por que o cambio de nome, se é que non é primordial a normalización da lingua, cando, bueno, falábase, poñas aquí tantos exemplos, non? Como desde os medios de comunicación que obvian a nosa lingua, como no Parlamento, que desde hai moitísimos anos están a escoitar as primeiras intervencións na lingua de fora e non na propia, se é que a normalización non é primordial e non é que non teña que estar a par, sino que vai primeiro que a dinamización. Dinamización sí, pero normalización supoño que primeiro dunha lingua minorizada, dunha lingua excluída tamén polas institucións. No caso da denominación dos equipos que traballan nos centros a prol do fomento da lingua galega, optouse por deixar un termo neutro, aberto, que dinamización, propositivo, e que non suscita ningún tipo de discusión terminolóxica e teórica. Normalización, sí. Normalización para ti seguramente non significa o mesmo que para min, e non significa o mesmo que unha persoa que poidas ter ao lado, ou que os pais, por exemplo. Quer dizer que normalización é un termo que consideramos que dentro deste marco dun contexto educativo podía producir debates absolutamente innecesarios. Dinamización, por lo menos de momento, eu creo que non produce. Con respecto ao que comentas do Parlamento, no Parlamento aprobouse hai unhas semanas unha declaración, unha moción asinada polos 3 grupos políticos parlamentarios para instar os poderes públicos e os representantes dos poderes públicos e tamén os parlamentarios para que tendesen a utilizar a lingua galega. Pero eu entendo que simplemente unha cuestión de idade, non é certo que sexa nesta legislatura cando se utiliza por primeira vez o castelán no Parlamento, é dicir, xa desde as primeiras legislaturas do Parlamento de Galicia, deputados que utilizan o castelán, pois, bueno, é unha actividade, non vou dicir que é habitual, pero sí que hai algúns deputados que utilizan o castelán, por tanto non é esta a primeira vez, e eu en todo caso prefiro quedar con ese dato positivo, e é que os 3 grupos parlamentarios neste tema puxéronse de acordo hai poucas semanas para instar, mediante unha moción, os poderes públicos e os representantes dos poderes públicos para a utilización, para o fomento da lingua galega no uso oral nas súas intervencións, non? Que haxa este tipo de pequenos conflitos ou micro desencontros no Parlamento, no día a día da vida parlamentaria, pois é algo que agora, que creo que despois van estar aquí os representantes dos grupos parlamentarios, pois xa poderedes discutir ou comentar con eles, non? Había máis peticións de palabra? Hola, bos días, Anso. Eu quería comentar un par de cousas. Vamos a ver, en primeiro lugar, falache de que iba a haber un equilibrio entre horas e relevancia das asignaturas, das materias que se van a impartir. Eu quería saber se se vai facer algo, porque imagino que saberás, ou que hai moitos centros, especialmente centros privados, onde se incumple isto. Non se dá, agora mesmo non se cumple a lei, entón se hai algún tipo de medidas adoptadas para controlar que se cumpla e que se imparta o número que sexa de horas en galego nestes centros, e por outro lado se hai algún tipo de medidas preparadas para fornecer de materiais no noso idioma os mestres e os profesores que dan esas materias. Eu sabes que son licenciado en químicas, eu imparto esa asignatura, esa materia, perdón, e non hai nada diso, entón está moi ben, pero non podemos dar aulas porque non temos como facelo, entón é un punto que penso que hai que meter. Despois, o tema que falaxe antes do fallado dos crejos, ou do desván de los monjes, ou como lle chamaran,
Home, está claro que foi así, como ti contaxe, está claro que estaba feito en galego, pero de todas maneiras non eres ti, pero que un consello de cultura non sexa capaz de darse de conta do erro no momento non é defendible de ninguna maneira, e dende logo si hai que velar pola transversalidade da aplicación, o sea, do uso da lingua galega, sería un dos puntos a, non sei, a falarlo así. E despois tamén comentaxe que a maioría das queixas, pareceume entender que a maioría das queixas que había por parte o Balear do Pobo eran por problemas de castelán falantes que se sentían os seus dereitos, o sea, que se sentían discriminados. Eu penso que houve declaracións do Valedor do Pobo despois das eleccións autonómicas no sentido contrario, entón quería saber se que houve unha modificación ou mentiu el ou que acontece aí. Despois dicir que non sei, a nivel persoal estamos falando, eu intento facer a miña vida en galego, eu dou aulas, non podo porque non teño material, non podo facelo ben, dou aulas nunha autoescola tamén, non podo presentar os meus alumnos en galego a autoescola, non podo presentar ás veces os meus alumnos en galego o exame práctico porque non se pode, porque os examinadores non aceptan isto. Tiña máis, outro día fun ao médico, personalmente fun ao médico e marchei sen atendido porque o médico non sabía o que era o meu xionllo. Eu teño un problema no xionllo e a médica díxome que lebrase en español. Entón, todo isto, nós tamén somos sociedade, nós tamén nos queixamos, nós tamén estamos pasando isto, e entón sí que hai, eu penso que está habendo un conflito social moi grande alrededor de estes problemas, e penso que está sendo positivo, de certa maneira, o que está facendo neste último ano a nivel de política lingüística, porque sí que estou comprobando que hai xente que antes falaba castelán, ou que me falaba castelán, porque non tiña problema en que eu lle falase galego e ela falarme castelán, e agora pásanse o galego para desmarcarse deses grupos que están atacando o noso idioma. Entón penso que por efecto non sei como explicarlo, por efecto retroactivo sí está habendo avances. É triste, dende o meu punto de vista, que aconteza desa maneira, e máis nada. Sí, o que comenta respecto do cumprimento ou dos incumprimentos que hai, evidentemente, é un tema que eu teño claro, é dicir, eso non pode ser, non pode ser, se o hai, non pode ser, a partir deste próximo curso 2010-2011, co decreto novo en funcionamento, os centros teñen que cumprir dunha maneira estricta o que di o decreto e o que se marca, as directrices que se marcan desde a inspección educativa, é dicir, eso non se sean privados concertados ou públicos, non? Respecto dos materiais, ti ben o sabes que hai, desde hai anos, un esforzo considerable para dotar de materiais os diferentes ámbitos do saber. Evidentemente, hai ámbitos en que esa disponibilidade de materiais e de ferramentas é menor, evidentemente. O ámbito das ciencias é un deles, non? Con avances, pero tamén con moitas insuficiencias. Evidentemente, niso estamos traballando, non? O que pasa é que tamén é certo que moitas veces, en certos ámbitos profesionais, ou neste caso ámbitos científicos, non chega con, por exemplo, producir desde a administración un material, un dicionario, un recurso terminolóxico, e despois os practicantes, as persoas que están no día a día levando a cabo ese traballo, pois esa docente ou esa nunha empresa que teña que ver, pois, por exemplo, co ámbito das ciencias químicas, se non incorporan eses materiais ao seu día a día e ao seu traballo. É dicir, que iso queda como unha publicación, un material, un recurso, pois nunha biblioteca, nunha estantería, e ali queda, non? Entón, evidentemente, aí, desde logo, non che nego que hai moito traballo por facer. Xa digo, non só de elaboración de materiais, senón tamén de divulgación e de difusión deles, non? Eu, en serio, o tema de Sobrado dos Monxes é unha anécdota que cada quen pode sacarlle o apunta que queira, unha anécdota como hai outras anécdotas que pasan por motivos diversos, pero eu, repito, intentaría, aparte, por suposto, xa sei que moitas veces a política é unha suma de anécdotas, algunhas incluso con certo nivel de enxeño ou certa capacidade de enxeño, pero en pouco eu creo que cada cousa hai que contextualizala no seu lugar. Non lle estaba quitando a razón ao Valedor do Pobo respecto das queixas, o único que decía é que ao Valedor do Pobo e a nós, na Secretaría Xeral, chegan os queixas de persoas que consideran vulnerados os seus dereitos lingüísticos en galego e tamén en castelán. E o que dicía é que normalmente chegan máis queixas de persoas que se senten vulnerados os seus dereitos lingüísticos en castelán, polo menos a Secretaría Xeral de Política Lingüística. Sí, pero bueno, eu referíame neste caso ao que nos chega a nós e que temos que informar sobre elas.
Respecto aos autoescolas, xa que o mencionaches, estamos empezando a traballar nun manual para as autoescolas e a negociación cos poderes públicos correspondentes para poder ter dereito a un examen galego sen... Agora